Ás portas do peche do presente curso xa está todo definido para o vindeiro. As clases comezarán o 11 de setembro e finalizarán o 20 de xuño. O alumnado de infantil, primaria, secundaria, bacharelato e formación profesional afronta o último mes do curso 23-24. Xa está o calendario definido para o vindeiro ano académico que comezará o 11 de setembro e rematará o 20 de xuño do 2025. O curso últimamente nos últimos anos se está comezando con antes e estamos nesa mesma línea. Ahora digamos que xa se está establecido o comezo do curso na segunda semana de setembro. Nos parece correcto. Bueno, a mí personalmente me parece que correcto, aínda que como equipo directivo son moi poucos días para preparar o curso. Entre o inicio e o final de curso, o alumnado contará con 3 períodos de vacacións, o Nadal do 23 de decembro ao 7 de xaneiro, o Entroido do 3 ao 5 de marzo e Semana Santa do 14 ao 21 de abril, para poñer punto final o 20 de xuño. Digamos que era a fecha estándar que tiñamos sempre. Entonces, en ese aspecto non houve cambios. Donde houve cambios foi no principio de curso, porque nos institutos fai anos empezabas incluso a finales de setembro, casi a veces en algunhas ocasións, quero me recordar que prácticamente a principios de outubro, e agora estamos empezando a principios de setembro, aí onde houve o cambio, pero ben, asumimos o cambio e nada máis. Un dos cambios que non comparte parte da comunidade educativa é o paso das recuperacións de setembro a xullo, medida que xa se impulsou en anos anteriores. Así, os estudantes que teñan máis dunha materia por preparar teñen menos tempo para facelo. O eliminar a convocatoria de setembro para o alumnado da ESO é unha medida que pode afectar moito tanto ás familias como aos alumnos, porque o que pasa nestas circunstancias é que o alumnado que repite con máis de 2 materias non ten a opción de setembro de o mellor levantar o curso en verano. E, eu non entendí moi ben esta medida, non sei a que ven, pero é algo que xa se viña facendo co alumnado de bacharelato. O curso remata sobre o 20 de xuño e os exames de recuperación son apenas un mes despois. As notas da avaliación ordinaria de setembro de bacharelato se entregan a partir do 10 de xuño e a avaliación extraordinaria a partir do 20, do 19. Evidentemente, moi pouco tempo lle queda.